É o Maresco 3, con base na Guarda, semiafundido fronte a Oia. Estes os seus dous tripulantes, dous irmáns da Guarda, onde tiña base este pesqueiro. Sufriu unha vía de auga a noite pasada e rescatounos o helicóptero do Servizo de Gardacostas Pesca 1. Eles puideron abandonar o barco e agardar o rescate nunha balsa salvavidas. Por sorte xa están na casa. O mar estaba perigoso. Escoiten. Despois de estar 4 meses parados, nos veñen 4 días, con sábado e domingo polo medio, non podemos faenar. Entón a xente forza moitísimo e pasan estas cousas. Non é a primeira vez, nin será a última que pase. Venres 20 de febreiro, boas tardes e benvidos ao Galicia Noticias. As 4 persoas afectadas polo incendio nun piso do barrio de Recimil, en Ferrol, na madrugada de onte, permanecen ingresadas no CHUAC, o Hospital da Coruña. 2 están na unidade de queimados, con pronóstico grave. Unha muller de 24 anos con queimaduras de segundo grao en mans e pés e intoxicación por inhalación de fume e un mozo de 19, tamén intoxicado polo fume. Un cativo de 3 anos segue na UCI pediátrica con pronóstico reservado. O bombeiro, o que lle amputaron a perna, está en planta con evolución favorable. Con este extintor que colleron nun local próximo, 2 comerciantes da Coruña salvaron a vida a unha hostaleira que ten o local a carón do seu. A reixa estaba prácticamente baixada e do interior saía unha densa fumareda que foi a que os alertou. Prendera lume dentro do establecemento. A partir de aí, escoiten. Hay mucho humo. Empecé a golpear más y ahí escucho... ¡Ah! Y ahí es donde nos empezamos a desesperar un poco porque la chica no abría, la llamábamos y no contestaba, hasta que empezaron a caer vasos dentro del local y ahí sí fue donde abrimos la verja y él se fue a buscar un extintor y yo entré a buscarla y ella estaba detrás de la barra en el piso, entonces ya estaba todo lleno de humo horrible. Hai alarma entre a veciñanza de Vedra por varios roubos en vivendas no municipio. Nunha casa da parroquia de San Xián de Sales, os ladróns entraron en plena tarde, levaron xoias e cartos. A Garda Civil abriu unha investigación. Os axentes descartan que se trate da coñecida como Banda do Volvo, que nos últimos meses cometeu numerosos roubos nesa comarca. O que se ve claramente que van, é moi rápido, é entrar nunha casa e en cuestión de 5 10 minutos acceder á vivienda, coller aquilo que realmente ten valor, que son xollas e incluso e diñeiro se encontran. Suelen ir ás habitacións de matrimonio, que é onde suelen estar ese tipo de joyas e diñeiro, e salen rápido, é dicir, é unha cosa moi rápida, que entra moi rápido e sobre todo cando empeza a atardecer. Pingueiras, manchas de humidade, tellas rotas, 2 meses de borrascas deixaron pegada no interior e no exterior de moitas vivendas. As borrascas deste inverno puxeron a proba a resistencia de tellados e fachadas. En moitos casos están a aparecer humidades e filtracións. As empresas especializadas na súa reparación están ao tope de encargos, sobre todo agora que chega o anticiclón. Estamos que non paramos. Co inconveniente, claro, que non das atendido a xente como se merece. Tens que ter clientes en lista de espera. Todos los proveedores que tenemos de mano y los que no están de mano no dan abasto. Las llamadas han sido millones de llamadas con respecto a inundaciones, filtraciones. Ten en cuenta que hemos tenido incluso cubiertas que han volado. Malia que para moitos o entroido rematou, nalgunhas localidades aínda non o deixan atrás. É o caso do entroido de Xinzo de Limia, o máis longo do mundo, declarado Festa de Interese Turístico Internacional. Estes días segue enchendo as rúas da vila de cor e tradición. Hoxe faino co gran desfile infantil, unha das citas máis entrañables do programa, coa participación de máis de 1.200 escolares de toda a comarca. Somos unha escola infantil de Xinzo de Limia, chamámonos Pequenos Xenios e vimos desde aquí. Vimos de jirafas a disfrutar de entroido. A diadema con follas, un bastón con follas, polainas. E vimos de sarreaos do cole Cib Sarreaos e vimos de esquíos. Espectacular, yo día acompaña, non hai máis que pedir, disfrutar. Comezamos na Coruña. O acto de valentía de 2 comerciantes evitou que o incendio orixinado nunha cafetería rematase en traxedia, Reyes.
Sí, porque eles dous foron os que descubriron que no interior desta cafetería se estaba orixinando un incendio. Subiron a reixa e comezou a saír unha densa fumareda, máis atoparon a propietaria tirada no chan detrás da barra. Mentres el ia á cafetería do lado á procura dun extintor para sufocar as lapas, ela trataba de socorrer a vítima. Grazas á súa intervención, este suceso non tivo consecuencias peores. Nesta cafetería da rúa Enrique de Quid foi onde se orixinou o lume contra as 2:30 da tarde deste xoves. Daquela a reixa estaba prácticamente baixada e do interior saía unha densa fumareda que foi o que alertou os comerciantes lindeiros. Tenía las verjas bajadas, entonces peté a ver si respondían o algo. Y nada, yo escuchaba ruidos, pero no respondía nadie. Fui y la llamé por teléfono, no cogía. Dije, aquí hay mucho humo. Entonces empecé a golpear más y ahí escuché... ¡ah! Y ahí es donde nos empezamos a desesperar un poco porque la chica no abría, la llamábamos y no contestaba, hasta que empezaron a caer vasos dentro del local. Así que, sen pensalo dúas veces, subiron a reixa. Y veo toda una mesa prendida a fuego, entonces se prendió fuego así accidentalmente, porque eran unas papeleras de papel, o sea que prendieron rápido. Salió todo el humo. Todo lo negro empezó a salir y el olor era insoportable. Sen perder un intre, Gerardo achegouse ata esta cafetería a procura deste extintor co que conseguiu sufocar as lapas antes de que chegasen os bombeiros, os que xa estaban chamando os veciños. Entrementres, Jocelyn trataba de socorrer a vítima. Yo entré a buscarla y ella estaba detrás de la barra en el piso, entonces ya estaba todo lleno de humo, horrible. No podía respirar bien y estaba ya roja y se tocaba así del cuello y todo. La sacamos hasta afuera, la sentamos, le dieron un poco de agua, empezó un poco a desvariar y... Solo repetía como que era su culpa, pero debe ser por el estado de shock en el que estaba. Grazas ao seu valente xesto, o lume non foi a máis e a muller foi rescatada a tempo. Había gente en los bares de al lado sentada viendo el humo salir y no hacían nada, entonces... Sí, una imagen así un poco rara, ¿sabes? La gente en la terraza tomando café y ahí prendiéndose fuego. Menos mal que llegamos porque si no hubiera sido peor. Del 15.005, un héroe sin capa. Pero no, pues por suerte no pasó a mayores. No sé qué le pasó. Está sola, tal vez tenía que hacer algún recado y cerró, pero bueno. A esa hora no, porque justo es la hora de la comida, que es lo fuerte de ella. O sea que algo raro había, porque si no hubiese cerrado. A propietaria do negocio tivo que ser trasladada nunha ambulancia a un centro hospitalario por inhalación de fume. A máis terá que recuperarse tamén do tremendo susto que lle tocou protagonizar. Xa están na casa sans e salvos os dous irmáns da Guarda que onte á noite foron rescatados polo helicóptero do Servizo de Gardacostas Pesca 1. O seu barco, o Maresco 3, quedou semiafundido tras sufrir unha vía de auga. Puideron abandonar o buque e agardar a seren rescatados nunha balsa salvavidas. Aproveitando a tregua que este xoves deu o tempo en terra e no mar, estes dous irmáns saíron traballar fronte ás costas do Cabo Silleiro. Pasadas as 6:30 da tarde, unha vía de auga na sala de máquinas obrigounos a activar o aviso de socorro, vérense incapaces de achicar a auga. Compañeiros nos comentaron que o llago do Maresco que fora ao fondo aí diante de Cabo Silleiro, entre Olla e Cabo Silleiro creo que foi. E, bueno, si son dous compañeiros de aquí, fondean, teñen o barco fondeado aquí nesta dársena. O seu rescate foi xa de noite, contra as 8:30, ambos irmáns, con anos de experiencia, estaban subidos a unha balsa salvavidas tras quedar en o seu barco, o Maresco 3, semiafundido. O helicóptero do Servizo de Gardacostas de Galicia, o Pesca 1, evacuounos ao hospital onde xa recibiron a alta. Eles tamén, Sí, porque creo que xa foron ao hospital onte tamén, que estaban ben cerca. Foi o que me dixo a muller. Non, susto sí, é moi grande, normal, son chavales novos, son traballadores, pero son cosas que pasan no mar, O Maresco 3 pertence á Confraría de Baiona, pero tiña a base na Guarda, de onde ambos irmáns eran naturais. O barco quedou semiafundido e arestora está en augas portuguesas dende onde coordinan a emerxencia unha embarcación de artes menores que pesca entre a Costa da Guarda e Baiona. Mar aberto onde os temporais deste ano non lles deron tregua aos mariñeiros. Por iso moitos din teñen que arriscarse sair para poder facer fronte aos pagos. Aquí, en cuanto se move un pouco, xa non se pode ir. Na ría, sí, na ría sempre se pode ir, pero aquí non. Aquí é difícil. De semana nos veñen 4 días, despois de estar 4 meses parados, nos veñen 4 días, con sábado e domingo polo medio, non podemos faenar.
Entón a xente forza moitísimo e pasan estas cousas. Non é a primeira vez, nin será a última. Dende a Confraría de Santa Tecla da Guarda aseguran que levan meses de inactividade e por iso solicitaron á Consellería do Mar un permiso excepcional para poder pescar este sábado e domingo aproveitando a mellora meteorolóxica. Dende a Xunta aseguran que o marco normativo non permite acceder a esa solicitude que marca os descansos semanais durante as fins de semana. Un ano duro, en especial para esta confraría, tras meses de amarres forzosos por mor dos temporais. O fundimento dun pesqueiro no peirao de Bouzas, en Vigo, obrigou a activar o protocolo anticontaminación. Mercedes, está xa controlada esa vertedura? Si a vertedura está controlada, segundo confirmou a autoridade portuaria, e hai unha barreira anticontaminación despregada, pero xa foi extraído todo o combustible que había no barco. Foron entre 30 e 40 litros. Trátase do pesqueiro Santo Antao de bandeira de Cabo Verde, que levaba aproximadamente un ano abandonado aquí na dársena de Bouzas, no porto de Vigo. Na tarde de onte o pesqueiro coa baixa mar escorou e afundiu completamente. Despregouse así un amplo operativo para reflotalo e controlar a vertedura, no que traballaron a Policía Portuaria, empresas especializadas, os buzos e un guindastre de gran tonelaxe que finalmente conseguiron reflotalo. Finalizando os traballos pasadas as 3:30 da madrugada. A vertedura foi, como lles decimos, duns 30-40 litros e xa está controlada. La situación está absolutamente controlada, tenemos una barrera de lucha contra la contaminación en prevención, pero realmente anoche conseguimos extraer todo el combustible del buque, hablamos de unos 30-40 litros de gasoil. Ahora el siguiente paso es buscarle la solución, que pasa por el reciclaje del buque, extraerlo del agua y llevarlo a reciclar. Houbo unha agresión grave nun inmoble da avenida Eduardo Pondal de Ponteceso cun home ferido e trasladado ao Hospital da Coruña. Veciños da zona relacionan os feitos con conflitos previos entre veciños. De seguida lles contamos máis aquí no Galicia Noticias. Permanecen ingresadas no complexo hospitalario universitario da Coruña as 4 persoas afectadas polo incendio nun piso do barrio de Recimil, en Ferrol, na madrugada deste xoves. Dúas están na unidade de queimados con pronóstico grave. Son unha muller de 24 anos, ten queimaduras de segundo grau en mans e pés e intoxicación por inhalación de fume. Tamén un mozo de 19, tamén intoxicado polo fume. Un cativo de 3 anos segue na UCI pediátrica con pronóstico reservado. No incendio tamén sufriu un accidente grave un bombeiro de 49 anos ao ter que intervir el só coa autoescaleira. Tiveron que amputarlle unha perna e evoluciona favorablemente en planta. Houve unha agresión grave, como lles dicimos, en Ponteceso nas últimas horas, cun home que tivo que ser trasladado ao Hospital da Coruña con lesións de consideración. Que se sabe deste caso, Alejandro? Sí, pois o que sabemos ata o momento é que os feitos tiveron lugar a última hora da tarde de onte neste edificio ubicado nesta avenida Eduardo Pondal. Agora a Garda Civil está a investigar o acontecido, pero segundo nos indican algunhas veciñas, todo estaría relacionado cunha serie de conflitos no seo desta comunidade de propietarios. Ata aquí desplazáronse varias patrullas da Garda Civil que atoparon a este home en estado de nerviosismo e tamén portaría unha arma branca para intentar defenderse. Polo momento, segundo indican fontes policiais, non hai persoas detidas nin tampouco hai denuncias interpostas. Unha nova vaga de roubos reaviva a preocupación entre a veciñanza de Vedra. As últimas propiedades afectadas foron 2 vivendas do lugar de San Xián de Sales, das que os ladróns subtraeron xoias. Forzando a porta traseira ou unha fiestra durante as últimas horas da tarde. Así accederon a 2 vivendas do lugar de San Xián de Sales os ladróns que as asaltaron este luns e o sábado pasado. En ambas casas foron directos aos dormitorios e únicamente levaron xoias, maioritariamente de ouro, un modus operandi que dende finais do ano pasado se ven repetindo cada certo tempo en vivendas de Vedra e concellos próximos como Teo, Ames e Boqueixón. Se ve claramente que é moi rápido, é entrar nunha casa en cuestión de 5-10 minutos acceder á vivienda, coller aquelo que realmente ten valor, que son xollas e incluso e diñeiro se encontran. Estas últimas que entraron este fin de semana, hai casas
pegadas unhas a outras, porque son xales non adosados, pero están moi pretos un dos outros, e entraron por casas que estaban pegadas, é dicir, eles teñen esas casas controladas, marcadas. Ante a recorrencia dos furtos, que ademais se produciron en vivendas que contaban con alarma, a preocupación por ser o seguinte afectado creceu entre a veciñanza de Sanxián. Te chaman moi a menudo a xente porque ven coches que non son da zona e a unhas horas que coinciden con esas horas, e como non coñecen os vehículos, pois chaman, suelen ser moitas veces repartidores de mercadorías ou así, pero bueno, en principio a xente está tremendamente asustada. Por hora solamente está sendo cousas de roubo, pero temos medo de que eso poida pasar a maiores, non? Que poida haber unha persoa maior que se levante cando entran a roubar, se asuste, lle pase calquer cousa ou incluso lle den un golpe a estas persoas, non? Se ven as particularidades dos últimos roubos gardan certa semellanza cos atribuídos á coñecida como Banda do Volvo, a Garda Civil desvincula a recente actividade delituosa dos furtos cometidos polo grupo criminal na mesma zona en meses pasados. A pesar de que múltiples dos seus membros foron detidos a finais de xaneiro, os veciños de Sanxián non descartan que se trate dunha ramificación da banda ou doutro grupo itinerante. Non sabemos moito porque antes era a famosa Banda do Volvo, pero esa parece ser que salió no medio de comunicación que colleran esas persoas, pero a cousa continúa. Entón, xa non sabemos se é a banda esa, se é outra banda, se hai grupos que se están movendo dunha zona para outra e estamos moi preocupados, a verdade. É por iso que moitos residentes da zona procuran non deixar a casa sola para evitar levar unha sorpresa desagradable ao volver do traballo ou das vacacións. Veciños de Oural, en Sarria, queixanse de que non poden chegar cos seus coches ás súas casas. Denuncian que as rúas están estragadas a consecuencia das obras que se fan na vía do tren e para soterrar a liña eléctrica. Comezaron unha campaña para recoller sinaturas e levar o seu caso ante a Valedora do Pobo. Así está a rúa que leva ás Covas e a Cerdeiriños en Oural. Non pasan nin os coches, nin os camións. Sen recoller a basura, non tiñen por onde pasar hasta agora. Que niños entraba o coche por aquí, abandonado. A basura, levamos 15 días, Julio, ou máis. O que está pasando xa o vedes, que está todo incomunicado e non se circula por ningún sitio, todo cortado, levantan os camiños todos. Os veciños teñen que deixar os coches a varios metros das casas. Cando veñen coa compra, teñen que carrexala entre as pedras e as fochancas. Teño eu o coche a miña filla ali na casa de miña tía, e a miña casa é esa. Ese é o garaxe, e ben ves como teño a entrada. Un barrizal completo, que non miran por nada, que nos teñen abandonados. Eu paso de pés e teño que andar esquivando, tuve que andar esquivando dun sitio para outro. E así levan un ano. O motivo son as obras para suprimir os pasos a nivel que hai na zona, as que agora se lle sumaron as de soterrar a liña eléctrica. Entón, como está todo eso, que non é dicir que se diga, eso está todo destrozado. Parece ser agora que vai facer as obras de Fenosa e detrás vai vir o alcalde volver a asfaltar outra vez por encima do que vai facer Fenosa. Se van gastar cartos 2 veces sin necesidade. Tamén reclaman un paso peonil que lles permita ir ao outro lado da vila onde están todos os servizos. Pero claro, desde aquí a onde van facer o puente na rotonda, temos polo menos 3 kilómetros. E hai persoas maiores, eu teño aí unha tía con 93 anos, para pasar ao supermercado. E por aí que ten que ir a 3 kilómetros andando e pasar polo ponte. Temos o tema do paso ese que te estaba falando para debaixo da vía, e máis acondicionar a calle esa e acondicionar a calle esta, e resultamente que non fan nada. De momento non lles deron unha solución nin aos estragos nin ao paso. Comezaron unha campaña de recollida de sinaturas para levar o seu caso ante a Valedora do Pobo. En Pontevedra, veciños das parroquias de Cerponzóns e de Alba alertan da presenza constante de xabarís na estrada que une Pontevedra con Santiago. Din que estes animais atravesan con frecuencia esta vía que é empregada por milleiros de vehículos a diario. Demandan medidas de seguridade antes de que se produza un accidente grave. A presenza de xabarís na estrada 550 que une Pontevedra con Santiago non é un feito illado. O último apareceu morto esta semana na parroquia de Alba. Os veciños temen que poida causar un accidente grave. Falta a Alba, Cerponzóns e os demais concellos que veñen, isto é continuo. A interrupción na carretera destos animais, máis ben de noite, claro. Algún día vin a atravesar un por diante dos coches e gracias que era un coche de 2 frenados, unha moto mátase. Eu por aquí xa os vin máis dunha vez cruzar a estrada
Tampouco miran se veñen coches ni nada, eles van e ainda encima non é un solo. Ao mellor van 4 ou 5 en fila, que ainda que queiras esquivalos non é posible. Ademais de ser un perigo para a seguridade viaria, estragan os cultivos que atopan o seu paso. É frecuente velos na contorna das casas. Que nos fastidian os cultivos, que destrozan todo por aí que topan as anchas, porque estes animales incluso van aos contenedores, tíranos, van pola comida, pero con frecuencia por diante da miña casa casi os vexo todos os días. Xente cada vez aburrese porque lle fastidian os cultivos, deixan en campo, co cual ven sendo territorio para eles. Vai perdendo o medo que tiña cando vivía na montaña e agora cada vez pois acostúmbrase máis a ver persoas e síntese no medio delas sin medo ningún. Os veciños demandan medidas antes de que se produza un accidente grave. E que haxa polo menos unhas zonas que estén máis señalizadas, que hai animais salvaxes. Parece ser que en outros sitios que hai como uns aparatos que coas luces dos coches reflexanlle, collen medo e escapan, non? Na limpeza, nos desbroces, que estén separados da carretera, porque aí precisamente é onde eles están agochados. Penso que se debería de regular un pouco a población, porque eso hai anos non había ningún. Os veciños agardan que as administracións implicadas escoiten e busquen solucións. Xa se imaginan que a sucesión continua e a reiteración de borrascas deste inverno puxeron a proba a resistencia de tellados e fachadas. En moitas vivendas apareceron humidades e filtracións e as empresas de reparación non dan feito, sobre todo agora que por fin teñen tempo seco para traballar. O teléfono de Vicente bota fume dende hai semanas. A súa empresa dedícase a reparar tellados e despois dos últimos temporais teñen traballo para todo o ano. Estamos que non paramos. Co inconveniente, claro, que non das atendido a xente como se merece. Tens que ter clientes en lista de espera. Nós, por exemplo, xa temos o ano completo con este temporal. Somos 11 personas, imagínate. Todos los proveedores que tenemos de mano y los que no están de mano no dan abasto. Tenemos una complicación muy grande. Pingueiras, manchas de humidade, tellas rotas, cubertas levantadas. 2 meses de borrascas deixaron pegada no interior e no exterior de demasiadas vivendas. Las llamadas han sido millones de llamadas con respecto a inundaciones, filtraciones. Ten en cuenta que hemos tenido incluso cubiertas que han volado, pisos, viviendas que han tenido que ser desalojadas. Se puede incrementar lo que son los siniestros por daños por agua en esta temporada un 50%, fácil, ¿eh? Un 50% de los habituales. Y es uno de los problemas más importantes que tenemos nosotros en la gestión de las comunidades. Dar coa arixe da humidade, atopar peritos e empresas coa axenda libre e misión complicada. Tamén faltan días secos e traballadores capacitados para subir ás cubertas. Porque non todo o mundo ten a normativa e toda a titulación en regla. Porque é unha avalancha de traballo. Entonces, están cheos donde fan cursos, están cheos os aveños de traballo, están desgraciados os pobres da xente que chove dentro da casa. Din que están a priorizar os casos máis urxentes e piden paciencia ao resto. Falta lles fará aos que lles quedou este panorama na casa. Pois despois duns 2 meses de sufrimento meteorolóxico, as previsións indican que xa se pode planificar algunha actividade ao aire libre sen risco de mollarse alo menos durante un par de días. Por exemplo, tomar algo tranquilamente nunha terraza. É así en Vigo, Xoel. Pois pode ser, Raúl, pero o certo é que mellor facelo cunha prenda de abrigo, porque agora mesmo aquí na cidade olívica estamos a uns 12 ou 13 graus de temperatura, os ceos están cubertos, pero iso sí, nin rastro da choiva. Por iso, hoxe, moitos vigueses, tamén algúns turistas decidiron lanzarse ás rúas para pasear, tomar algo ou xantar no exterior dos bares e restaurantes desta cidade. É que este venres elas, as terrazas, volven pouco a pouco o protagonismo logo de varias semanas, como dicías, de incesantes choivas. En definitiva, volve o anticiclón, marchan as precipitacións e regresan paseniñamente esas imaxes das terrazas con clientes. Se pode salir un pouco e
polo menos disfrutar un poquinho de sol ahora, unos días en que sea. La terraza está muy bien, estamos muy a gusto aquí. Pues nosotros somos más de terraza, cervecita, que es lo que nos gusta, tapitas y eso que es lo que nos gusta y nos da la vida. Bueno, vamos a tomar un aperitivo e despois xa se verá. O Entroido de Xinzo de Limia, o máis longo do mundo, declarado Festa de Interese Turístico Internacional, continúa enchendo as rúas da vila de cor e tradición. Hoxe foi a quenda do gran desfile infantil, unha das citas máis entrañables do programa, que reuniu en Xinzo máis de 1.200 escolares de toda a comarca da Limia. As rúas da capital da Limia estiveron esta mañá tomadas por máis de 1.200 rapaces e rapazas procedentes de 16 centros educativos da comarca. Creatividade, música e moita ilusión marcaron un desfile no que o espírito do Entroido se vive dende cativos. Estamos pasando genial, o seu primeiro ano é moi emotivo, a verdade. E si, o disfraz fixémolo nós. De páxaros. E quen fixo ese disfraz? As mamás. Os máis pequenos desfilaron acompañados polas súas familias. A temática foi variada, destacando os símbolos da natureza. Cole cibsarreaos e vimos de esquíos. Vamos unhas diademas que as orellas están feitas con fieltro e pelo falso, follas e os traxes que tamén están feitos con fieltro e pelo. Vimos de jirafas e a disfrutar de Entroido. Somos de Xinzo e vimos da Escola Galiña Azul. Somos de Tío Vivos. Fallo moi grande, a verdade, pero bueno, os pequenos merecen a vano de disfrutar. Tamén amosaron a súa conciencia pola protección fronte aos incendios e a defensa da agricultura e da gandeiría, poñendo en valor o rico patrimonio natural da Limia. Por a cantidade de incendios que ten habido este ano na zona e un pouco en reivindicación. De madre tierra, a diadema con follas, un bastón con follas, polainas. O desfile, aprazado polo mal tempo, puido celebrarse finalmente baixo un sol que acompañou a festa. Pequenos van de arcoíris, de arco da vella, e despois nos vamos a uns de sol e outros de nubes. Espectacular, espectacular. E o día acompaña, non hai máis que pedir, disfrutar. A marcha, que normalmente percorre a Nacional 525, nesta ocasión cambiou de ruta debido á tractorada e ao corte da autovía. A pesar do desvío, as rúas continuaron igual de cheas de xente contaxiadas polo espírito entroideiro. Hoxe un día non laboral máis dentro do calendario de Entroido e a verdade que a resposta da comunidade educativa, tanto do Carlos Casares, do José de Castro, como de todos os coles da Limia, é maravillosa. Genial, o mellor que hai, o mellor desfile que hai en Xinzo. O desfile dos nenos, a verdade que sempre é un éxito. En Xinzo, a ironía e a retranca forman parte da súa esencia. O espírito festivo transmítese tanto na escola como na casa, e hoxe quedou claro. Por iso que... Viva Entroido de Xinzo! Van ver de seguido imaxes dos vertedoiros ilegais que denuncia a veciñanza zapateira na Coruña. Neles hai sobre todo materiales refugallos de obra, pero tamén outro tipo de útiles. Imos de seguida con esa información. Antes imos falarlles de que os coruñeses son dos que máis pasean a diario de España. Calquera hora é boa para botarse á rúa e camiñar na cidade da Coruña. Sí, no salimos todos los días. Por la mañana y se puede por la tarde, después de comer, para que haga la digestión bien y ya. Sí. Entre as preferencias para moverse a pé, ocupa un lugar destacado o paseo marítimo. Home, co paseo que temos, cando non fai tanto vento, agradecese. E se sae o sol, inclusive máis todavía. Siempre vengo todos los días, a verdad. Tamén pola dársena. Caminamos habitualmente. El paseo este es fácil de caminar y bonito, entonces se presta. Non hai vento nin chuvia que free o gusto dos coruñeses e coruñesas por desplazarse andando. Llevamos muchos días lloviendo. Y hay que salir igual. Hombre, yo sí. Casualmente siempre que salgo siempre chove, pero bueno, hay mala suerte. Aunque chova salga igual, ya ves que está cayendo de vez en cuando unha tormenta, pero va, que máis va, non importa. O importante é camiñar. 7 de cada 10 habitantes da cidade optan por camiñar no seu día a día. Son 7 puntos por riba da media española. É o que di o estudo Foro de Mobilidade 2025, elaborado pola empresa Alfanet, que recolle os hábitos da cidadanía en capitais de provincia de toda España. Por lo que he visto, yo creo que aquí bastante más que en Mallorca, sobre todo porque yo soy de un pueblo pero no, aquí mejor. As motivacións para sair pasear, para despexar a mente despois de traballar, para a saúde, sí, por varios motivos, desde logo. Eu paso moi ben, gustei moito.
Bueno, eu acostumbro a camiñar por aquí porque me encontro sempre con colegas, entonces únense ao grupo e así somos máis. O estudo tamén recolle un elevado uso da bicicleta eléctrica que relaciona coa actual rede de carrís bici da cidade da Coruña. 11 anos de cadea é a pena imposta pola sección primeira da Audiencia Provincial da Coruña para un home de Lugo por abusar sexualmente da súa filla reiteradamente dende que tiña 10 anos ata os 14. O acusado xa fora condenado en 2023 por violar unha irmada menor e filla da súa exparella entre o 2007 e o 2009. Malia Casala lle deu total credibilidade ao testemunho da vítima, o procesado negou os feitos durante o xuízo e dixo que todo era falso. A defensa recorreu a sentenza ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Houve unha operación contra o narcotráfico a mediana escala en Cambados. A Garda Civil detivo un home, realizou un rexistro domiciliario na localidade. Non trascendeu máis información porque a investigación está baixo segredo de sumario. O mariñeiro Samuel Cuesi, que foi un dos 3 superviventes do naufraxio do Villa de Pitanxo, será galardoado cos premios 10 de marzo que concede o sindicato Comisións Obreiras. Pro xurado, Cuesi, natural de Ghana e residente en Marín, personifica a historia de milleiros de emigrantes que co seu esforzo diario construen a riqueza das nosas costas. Refiren ademais que a súa declaración na Audiencia Nacional, contradicindo a versión oficial da armadora do Villa de Pitanxo, foi unha mostra de valentía e coraxe cívica, a máis dunha excepcional contribución á defensa dos dereitos laborais da xente do mar. A gala de entrega dos premios celebrarase o 7 de marzo na Cidade da Cultura de Santiago. A veciñanza zapateira na Coruña reclama maior vixilancia e control ante a proliferación de vertedoiros ilegais na zona. Unha situación que afecta os 3 concellos en que se divide a Zapateira: a Coruña, Arteixo e Culleredo. Baixo a ponte da terceira rolda que conecta a Zapateira coa cidade da Coruña agóchanse toneladas de entullo e refugallos de obra, unha vertedura ilegal da que se queixa a veciñanza da zona. É unha zona de paso moi constante, aquí todos os veciños é unha zona moi común para pasear, por aquí é un río, entón, bueno, estáse todo degradando pouco a pouco por esta situación. Nos vamos dando unha volta por aí, camiñando por esa zona tan bonita, e o único que ves é os residuos que vai deixando a xente, que non entendemos por que fan isto. A ver, así desviaciones e caminos con un pouco privados de paso de gente, pues aprovecha la gente para eso, para hacer vertidos. Nos montes que rodean a Zapateira, os vertedoiros incontrolados aparecen esparexidos por diversos lugares. Xeralmente son en camiños apartados que teñen acceso para poder achegarse cun vehículo. Tiran todo tipo de residuos. Que tiran de todo, o sea, ali colchós, sofás, ladrillo, que non entendemos porque hai punto limpo, o sea, se non houbera punto limpio, que hai moitos puntos limpos aquí, entón non entendemos por que pasa isto. A máis do grave dano que supoñen para o medio ambiente, estas verteduras son infraccións que implican sancións, multas por incumprimento das ordenanzas municipais correspondentes a cada un dos 3 concellos aos que pertencen os veciños da Zapateira, a Coruña, Arteixo ou Culleredo. A mellor poñendo unhas cámaras, pois con unha vigilancia podía verse perfectamente quen é que está tirando eso, porque non creo que sea tan complicado. A solución o seu sería, penso, que poñer cámaras e que cachen aos responsables, metelles unha multa e se vai ao peto, pois xa pararán. Maior vixilancia para tallar unha situación que consideran descontrolada. En Castro de Ribeiras de Lea, na provincia de Lugo, demandan que se reduza a velocidade máxima permitida nunha das súas rúas máis transitadas. Quéixanse da perigosidade da vía, onde nos últimos anos se rexistraron diversos accidentes de gravidade, algúns mesmo mortais. A avenida de Cospeito, en Castro de Ribeiras de Lea, é unha reta de 2 kilómetros cunha alta sinistralidade. Nos últimos anos rexistráronse diversos accidentes graves, incluso con vítimas mortais. De feito, hai varias semanas un veciño estivo a piques de perder a vida diante mesmo da súa vivenda. Hai un mes, o meu marido, meténdose aquí para a casa, xa veu un coche e levouno. Bueno, levouno, non o levou, pero o coche non foi siniestro total. E o ano pasado a miña filla pasou o mismo. Esa maniobra levo facendo toda a vida desde que estou aquí. Situeime para coller para aquí, entón eles me adelantaron por esta parte, que está todo desfeito,
E, bueno, tivemos a gran sorte que non pasou nada, pero pudemos quedar aquí os tres. El día 4 de enero, que porque el vecino de aquí donde estamos ahora mismo, pues está vivo de milagro, coche siniestro, y después del accidente los dos coches se desplazaron metros y metros. A beira da avenida residen medio cento de veciños que están a recoller sinaturas para que se reduza a velocidade máxima permitida. No escrito reclaman ya a Deputación de Lugo que tome medidas que pasan por colocar sinais, instalar bandas ou construir beirarrúas. Nos estamos recollendo sinaturas por as persoas, bueno, en varios locales de aquí da vila para pedir, por favor, que queremos badenes preto das casas porque hai nenos e como vedes hai zonas nas que temos que ir andando que non hai aceira. Con el cambio de presidencia en la Diputación ha habido parece que hay una conciencia diferente y a raíz de empezar a recoger firmas pues ha llegado a sus oídos y se pusieron en contacto diciendo que no sabía nada, la misma presidenta, la misma Carmela, y dijo que no sabía nada y que iba a tomar cartas en el asunto. De hecho, vinieron dos funcionarias hace un par de días a casa y se las atendió y estuvieron bastante rato viendo el tema. Pola súa parte, dende o Concello de Castro de Rei sinalan que levan máis dunha década solicitando unha mellora da seguridade nesta vía que conecta Castro coa Feira do Monte. Rematamos, quedan xa con Marta de Arriba do Telexornal. Grazas pola súa atención e moi feliz fin de semana.